Ulo Huicho. E toca dar a solución ao pequeno misterio que deixamos pendente a pasada semana cando entrevistamos ao Javier Pedreira Huicho para dar a coñecer o seu libro Los nativos digitales no existen. E onde estaba o Huicho? Pois non lo conta a Alejandro. Vale, pois estaba eu por aquí hoxe onde traballo. Bueno, meu nome é Alejandro. Estaba nun sitio cun montón de ordenadores onde está o Finisterrae e resulta que atopei a Huicho. E que onde estou? Pois eu traballo, eu levo aquí xa moitos anos. Estou no Centro de Supercomputación de Galicia, aquí, no Campus Sur, en Santiago de Compostela. Huicho estaba no CESGA, o Centro de Supercomputación de Galicia. Pola semana demos varias pistas. Unha delas despistou cando cheamos que aquí saben o tempo que vai facer en cada concello antes que ninguén. E isto é así porque no CESGA realízanse as simulacións numéricas de Meteo Galicia. Agora xa o sabedes. E como dixemos, Alejandro foi o noso anfitrión na grabación desta sección de Un libro, un autor, un espazo con Huicho. Nada, viume por aquí e díxome, pero onde estamos? E despois de dicirlle que estábamos no CESGA, pois amosei o que vimos. Estamos nun sitio onde temos un dos superordenadores máis grandes de España. Levamos moitos anos traballando en supercomputación e ademais de ordenadores moi modernos vimos tamén ordenadores moi antigos, vimos as primeiras calculadoras mecánicas, vimos discos duros do tamaño, pois non sei, dunha roda dun camión, unha cousa así, e con moi pouquiña capacidade. Todo isto aquí, no Centro de Supercomputación de Galicia. E para facer o sorteo entre quen acertaron nas redes sociais o noso pequeno misterio, teño aquí a unha axudanta. Boas tardes. Boas tardes. Ben, pois aquí hai uns papeliños. Colle coa man un deses papeliños. Colle, así, moi ben. Vale. E que número ten ese papel? O número 3. O número 3, vale. Vamos a mirar aquí nesta lista. E o número 3, o gañador é... Luis García. Luismi García, que participou por Facebook. Pois parabéns. Habemos de poñernos en contacto contigo para que recibas un estupendo agasallo que este libro Los nativos digitales non existen. Moitas grazas, axudante. Moitas grazas, adeus.